Ola, bo día. Vamos ver como podemos controlar o risco que nos ten concedido o banco coas nosas desconto de remesas, renting, confirming, etcétera, etcétera. O primeiro que temos que facer é configurar perfectamente o noso risco no noso banco. Entonces, en ambiente, cuentas financieras, cuentas de tesorería, en contas de crédito ou contas de depósito, vamos ver como temos un campo que nos di o límite de clasificación. Neste caso vemos que son 12.000 euros. Esos 12.000 euros significa que o banco non nos vai deixar de descontar máis de 12.000 euros nas nosas remesas. Por exemplo, se eu agora vou facer unha remesa, vale? Vou financiero, gestión de fondos, circuito de cobros, gestión de remesas. Vale. Entonces escollo recibo número 5, remesa de recibos, vale. Desconto comercial polo Banco do Comercio, vale. Afecta al límite de clasificación? Vamos a dicir que sí. Eso significa que el vai controlar o que temos descontado, o que temos en situación A, con respecto ao que temos no campo que acabamos de cubrir. Fecha de presentación desta remesa hoxe mesmo, vale, aceptamos, vamos a composición, condicións do filtrado, todos os recibos de todos estes clientes que teñan este valor que venzan entre estas datas. Damos a aceptar. Que queremos escoller todas esas manualmente, cada as facturas que queremos descontar, ou poderíamos decir que queríamos descontar pois 300 euros. Vamos a decir manual e ahora escollemos unha, vale? E ahora volvemos a escoller outra, por exemplo. Que nos avisa aquí? La inclusión de esta unidad en la remesa supera el límite de clasificación permitido en esta cuenta. Como comprobamos canto podemos descontar neste banco? Vale? Saímos de aquí. Entonces, si vemos aquí a xestión de remesas, no visor temos previsión de folgura. Pinchamos. De que banco? Do Banco do Comercio, vale. Hasta o Banco do Comercio e dime todo o que teño descontado desde o ano 2000, por exemplo, hasta o 31 de 12 de 2012. É dicir, quero que me digas todas as facturas que vencen entre estas datas que teño eu agora mesmo descontadas no banco. Doulle a aceptar. Entonces nos sale este listado. Entonces nos di o banco de código canal BC01 ten un límite de 12.000 euros. Risco a día de hoxe temos 66.666, é dicir que poderíamos facer unha remesa de 3.334 euros. Este risco de onde ven? Pois este risco despois do día 1 do 9, a esta data xa venceu unha das facturas que temos abonadas, entón temos menos disposto na línea de crédito e poderíamos dispoñer de máis. Despois do 19 o mesmo, vai baixando, e despois do 1 do 12 de 2010 xa poderíamos facer remesas con eses 12.000 euros. Correcto? Pois simplemente neste caso, por exemplo, teríamos poderíamos facer unha remesa de 5.334. Podemos ir aquí e volvemos aquí, xestión de remesas, recibos, desconto de recibos, desconto comercial polo Banco do Comercio, si afecta o límite de clasificación, aceptamos. Composición, pois o mesmo de antes, e aquí lle podo dicir que escolla o programa automáticamente, vale, todos aqueles recibos que me suben ata 5.334 euros, vale.
importe deseado, hai unha diferencia, pois claro, porque aínda non aceptamos, fecha, comprobar selección sí, entonces que nos colle estas dúas, aceptamos, e xa seguimos co mesmo ritmo de calquera remesa que teñamos. É moi importante que se facemos todos os venres, todos os días 15, todos os días 20 remesas, deamos de baixa as anteriores, vale? Todas aquelas que xa non nos podan devolver os recibos, temos que poder dalas de baixa para que isto funcione perfectamente. Procesamos e xa quedaría. Se eu agora saco a previsión de folgura, vale, outra vez desde 01/01/2011 hasta 31/12/2012, vale, o risco a día de hoxe é 10.333 e o risco despois deste día é 10.000, porque estes 333 xa deberían de estar vencidos e cobrados. Ok, pois así é como se controla o noso crédito nas facturas. Gracias.